asistir a este acto de honras e distincións nos que concedemos os Premios Cidade de Pontevedra do ano 2010. O señor secretario ten a palabra para ler o dictamen do pleno no que se conceden os Premios Cidade de Pontevedra. O acordo. Bos días. O pleno do excelentísimo Concello de Pontevedra, por unanimidade, na súa sesión ordinaria celebrada nesta mesma data, adoptou o acordo de conformidade co dictame da Comisión Delegada de aprobar a proposta do xurado cualificador e, polo tanto, outorgar os Premios Cidade de Pontevedra 2009 ás seguintes candidaturas: Persoa xurídica, a Agrupación de Voluntarios de Protección Civil de Pontevedra,